Sabes unha cousa, Cofi? Non a sabes? Pois vouche dicir, estoume a disfrazar de Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro era un escritor de Mondoñedo. Gustáballe moito a cociña. Tanto lle gustaba que escribiu un libro de cociña galega, con receitas de empanada, de polvo a feira, de pementos de padrón. Oe, Cofi, entendes o que che estou a dicir? Cofi! Estouche a dicir que Álvaro Cunqueiro era un escritor de Mondoñedo. Entendiches? Sí, Álvaro Cunqueiro era un escritor de Mondoñedo. ¡Braulio! ¡Pareces un señor! ¡Un señor antigo! Son Álvaro Cunqueiro. ¿Álvaro qué? Cunqueiro. Foi un escritor de Mondoñedo. Disfraceime del porque vou contar un conto que escribiu sobre Sinbad Mariñeiro, o famoso navegante. ¡Ay, vas contar un conto! ¡Que ben! Encantanme os contos. Sí, a min tamén. Encantanme os contos. A min encantanme, pero encantadísimamente. Ai, e a min encantadísimamente. A mí tamén me gustan os contos. Vale, pois escoitade que empezo. Era unha vez Sinbad Mariñeiro. Sinbad Mariñeiro era do país de Volanda. Era mariñeiro e labrego. Estaba un día a botar mondas de laranxa ao mar e dicíndolle ao seu criado Sari que eran illas. Porque Sinbad tiña moita imaginación. A Sinbad non lle gustaban os mariñeiros de agora, porque dicía que non tiñan imaginación como os de antes. Agora, todas as novidades son por mapa e agulla, que é como andar con bastón polas rúas de Basora. E non atoparás entre os pilotos do califa de Bagdad un que seipa navegar por soños e memorias, e así non logran ver nada do que hai, do que é milagre e fermosura dos mares. Oe, Braulio, as mondas de laranxa que Sinbad botaba ao mar convertíanse en illas de verdade? Non, as mondas de laranxa eran mondas de laranxa e andaban a bollar polo mar, pero Sinbad dicía que eran illas. E por que dicía que eran illas? Eran moedas de laranxa? Ai, porque Sinbad tiña moita imaginación, xa vos lo dixen. Eran illas de laranza como ceados de laranza. Non, Cofi. Non eran illas como xeados de laranxa. Eran mondas de laranxa. E Sinbad dicía que eran illas, como as illas Cíes ou as illas Canarias. Vale, veña, Ai. calade que sigo a contar. Sinbad pasaba as tardiñas na fonda de Mansur, de tertulia cos pilotos e forasteiros que se achegaban a Volanda. Mansur era o dono da fonda e estaba no porto de Basora. Ali, os mariñeiros discutían de ventos e de se un emirato estaba no sueste, máis alá de Lisboa, ou no Nilo. Tan pronto como calquera dos presentes dicía o nome dun país ou dunha illa, Sinbad apreixaba os xeonllos coas mans e repetía en voz alta o nome lonxano. E xa sabían todos que ia falar dunha viaxe súa, dunha rara aventura. Pero Braulio, o río Nilo non está en Lisboa. Non, o río Nilo está en Exipto. É que foi unha amiga nosa de vacacións nun barco que tiña cine. E tiña un tobogán e piscina. Sí, foi de vacacións cos pais e despois foron ver as pirámides dos faraóns e foron ver os crocodilos do Nilo. Sí, e montaron en camelo. Calade xa con esa leria. Agora estou a contar o conto de Sinbad. Eu fun de vacacións a un parque acuático. Cara, Cofi! Escoita! Sinbad falaba da illa Cotobías, onde había uns canciños con 2 rabos e dun limón voador do reino Doncel. Un limón voador! Ai, un limón voador! Sí, un limón que voaba. E unha vez viu peixes papagayo, que son peixes que falan en árabe. O falar deles é a cousa de máis chiste que hai, porque fan coa súa boca unhas veixigas de aer e mándanas fora da auga. E ao sair, ¡paf!, estoupan
e ver quen a verba que levan dentro. E non dicen en cada veixiga máis que 2 sílabas. Dicen andu de anduriña e figue por Figueiredo. Ai, Braulio, eu quería ter un peixe papagaio. Sí, eu tamén. Dille Sinbad que nos colla un. Escoitade, os peixes papagaio non existen. Xa vos dixen que Sinbad tiña moita imaginación. Un día, Sinbad coidou que un rico señor de Farfistán quería o levar de piloto para unha nave que lle estaban a construir en Basora. Sinbad era piloto de carreiras de motos. ¡Oh, non! Era piloto de barcos. Os pilotos son os que guían os barcos polo mar. Entón, Sinbad puxo un aviso no peirao para buscar mariñeiros e apuntáronse varios. O cego Abdalá tamén quiso ir de vixía. Lévame de vixía, Sinbad. Sinbad escoitaba na voz do cego que non era burla o que lle pedía o cego Abdalá e escribiu no aviso: Abdalá, o cego vixía e dedo pulgar de Sinbad. E levou no barco un cego de vixía. Ai, un cego de vixía. É como o vía o mar e as estrelas. Outra vez. Xa vos dixen 1000 veces que Sinbad tiña moita imaginación. Sinbad non daba recibido a carta do señor do Farfistán para facerse cargo da nave, así que dispuxo ir a Basora, a ver se vía por ali o señor e máis o barco. Foi con el o cego Abdalá. Sinbad e Abdalá chegaron de noite ás portas de Basora. Millor é dormir hoxe fora, nun figueiral que teña fonte, mañán cedos, vestidos do mellor, a barba redondeada, bañada a burra, entramos pola porta maior e a rúa do medio e achegámonos aos esteleiros sen presa, como ricos confiados. O criado Zari. É verdade. É Sari, Braulio. Sari. Sí. Sí, Sari marchou nunha caravana de camelos de criado duns perfumistas que andaban a vender perfumes polos países de Oriente. Escoitade o que lle pasou a Sinbad en Basora. Sinbad pagoulle a un garda mal encarado para que lle buscase a nave do señor de Farfistán polos esteleiros. Pero a nave seica non estaba ou non existía. Onde vai, miña nao? Preguntaba chorando Sinbad. Quen sabe? Eres ben ter que coña. E Sinbad caiu o chan. Agora sí que lle estou para de verdade a cachola. Desmaiouse. Sí, e prendía algo na fala. Tatexaba. Sí, e saíanlle as verbas envolveitas en cuspe. Ai, mostramo. Ímonos pra volanda. Non vexo nada, Abdala. Eu tampouco, señoría do mar. Abdala axudoulle a Sinbad a erguerse e, xuntando forzas, puido montalo na burra. Ai, que pena, pobre Sinbad. Estaba tan ilusionado co barco do señor de Farfistán que ia pilotar. Sí, que pena. Levou un disgusto. Claro, disgustouse por non atopar o barco. Sinbad xa non navegou máis. Ai, calade. Vou vos contar como remata o conto. Sinbad volveu a Volanda, que era onde vivía. Agora guiaba o cego Abdalá da casa á fonda de Mansur. Pero Sinbad xa non ia a tertulia. Agora distraíase apalpando panos, oindo paxaros. Pobriño Sinbad. Sí, Sinbad pobriño. esqueceuse dos nomes e das voces dos pilotos, seus amigos. E para él agora todos eran forasteiros que viñan facerlle unha visita. Falaban do mar diante del, para ver como ia de memoria e se volvía da parálise que debeu ter no Maxín, pero non dicía ninguna palabra. Ai, Braulio, dame pena Sinbad. Sí, a min tamén. Sí. Vale, pois... Non teñades pena.
Agora vou vos contar como son as receitas de cociña que Álvaro Cunqueiro escribiu. Escoitade, vou vos dicir como se fai o polvo a feira.